Os dicionarios galegos e a propia normativa da Real Academia Galega admiten que existen dous sistemas para denominar os días da semana en galego. Por un lado está o sistema pagán, o sistema de tradición pagá, luns, martes, mércores, xoves, venres, sábado e domingo, e por outro lado está o sistema de tradición cristá, segunda-feira, terza-feira, cuarta-feira, quinta-feira, sexta-feira, sábado e domingo. O primeiro, de tradición pagá, tiña limitado o seu uso a un pequeno territorio do oriente da Galiza e o segundo era o maioritario no resto do territorio. Desde a Idade Media, desde que nasceu o galego-portugués, até ben entrado o século XX e prácticamente até os nosos días, o que se pase co século XXI, xa chegou con moi pouca forza, xa chegou con moi pouca vitalidade. Eu mesmo así anímovos a que preguntedes nas vosas casas ás persoas máis vellas, de máis de 70, de máis de 80 ou 90 anos, porque infelizmente só chegou só hai memoria do uso deses días nesas faixas etarias máis avanzadas, como denominaban os días da semana na súa infancia. E supoño que levaredes unha sorpresa. Ben, pois eu penso que o movimento normalizador, ou as persoas preocupadas pola normalización lingüística, pola restauración dos usos do galego, vamos ter que habituarnos a que moitas palabras, moitas estruturas, moitas series como esta que vos acabo de dicer, vamos ter que recuperalas prácticamente da morte, da desaparición ou do límite da desmemoria, non? E de entre todas esas series, porque todas merecen o noso cariño e o noso empeño, este eu penso que é especialmente importante e aquí sí que deberíamos empeñarnos moi a serio. En primeiro lugar, porque é unha serie, un sistema de uso diario e iso sería moi motivador para as persoas preocupadas pola lingua se conseguísemos restaurala, se conseguísemos pola outra vez en uso, non? En segundo lugar, porque é moi emblemática para o galego-portugués, é única e exclusiva do galego-portugués e distínguenos de todas as outras linguas do mundo que máis ou menos compartillan o sistema pagán do castellano ou dese territorio oriental da Galiza en que tamén existiu. En terceiro lugar, porque nos daría sería un grande motivo de orgullo histórico, non só lingüístico e cultural, porque é un sistema, o cristão, de segunda-feira, terza-feira, cuarta-feira, quinta-feira, sexta-feira, é un sistema que nace, está moi localizado o seu nascimento no antigo Reino da Galiza, a partir de aí esténdese a Portugal e finalmente a todos os outros países lusófonos. E en cuarto e último lugar, porque nos comunica, porque é un sistema originario do noso territorio que nos comunica con moitísimas persoas e con moitísimos países do mundo, con máis de 250 millóns de persoas no mundo.